A mí lo que más me gusta de Paula Carballeira é que defende os valores da muller e da lingua galega. Paula Carballeira tamén fai literatura infantil para nenos e nenas que disfrutan enormemente dos seus libros. A mí emocionoume que unha muller como Paula Carballeira ganara o Manuel María de Literatura Infantil. Gustame o fomento e a divulgación que fai da nosa lingua, por eso escribiu tantos contos para nenos e nenas en galego. Paula Carballeira tamén escribe poesía e transmite os valores dunha muller e moderna e igualitaria. Los monstruos.